Ola, boa tarde a todos, benvidos de novo. Empezamos cos relatorios da tarde con Brais José Curras Refojos, investigador postdoctoral da Universidade de Coimbra, que nos vai a falar sobre a minería aurífera romana no noroeste da Península Ibérica. Básicamente nos falará da importancia desta minería de ouro na configuración da paisaxe antigua do noroeste peninsular. Cando queiras, Brais. Hola, boas tardes. Gracias a todos por asistir nesta tarde chuvosa, tan chuvosa e ademais competindo nada menos que con un Madrid Atlético. Ben, antes de nada, pois quero expresar o meu máis sincero agradecemento á organización destas décimas jornadas arqueolóxicas do Barbanza, en particular a Víctor Barbeito por ter contado conmigo, nas que creo que son a principal cita anual de referencia da arqueoloxía galega, certamente tanto para os afeccionados, os amadores da arqueoloxía, da cultura e do patrimonio, como tamén para os propios profesionais e a xente que nos dedicamos a isto. E quero expresar este agradecemento tanto no meu propio nome como no nome da equipa do CSIC na que eu traballo, dirixida polo profesor Sánchez Palencia, cuso traballo se atopa detrás de aquilo do que imos a falar hoxe aquí. Ben, o estudo da minería aurífera romana abarca un campo verdadeiramente amplo, moi complexo, que implica e abrangue cuestións tecnolóxicas, xeolóxicas, sociais e políticas, xurídicas, territoriais, dunha enorme complexidade que nos levaría moito tempo tratar polo miúdo. Por iso, nesta ocasión, eu que quero centrarme vou tentar facelo do xeito máis pedagóxico e máis claro posible, explicar os diferentes sistemas de explotación do ouro en época romana, e por unha cuestión de tempo e tamén en aras dunha maior simplicidade e a accesibilidade do discurso, vou deixar fora cuestións sociais como as implicacións sociais da implantación da minería sobre as comunidades locales, cuestións como a organización xurídica, a organización do traballo, a estruturación do territorio, que ainda que son a fin última da nosa investigación, penso que é mellor deixalas un pouco de lado. Ben, aquí vedes, pasos a exposición, sen máis dilación, vedes aquí na imaxe un mapa coa distribución e a estimación do volume do conxunto da minería aurífera do cuadrante noroccidental da Península Ibérica. Vedes en vermello, nos circuliños vermellos, vedes as explotacións en contexto secundario, é dicir, son aqueles depósitos de orixe sedimentario, para que vos fagades unha idea, iguales como os das médulas, son eses depósitos de coral aranxada con cantos cuarcíticos rolados, e en verde vedes as explotacións en contexto primario, é dicir, na rocha, que adoitan aparecer dun xeito moi xenérico, podemos decir que aparecen asociadas a formacións filonianas de tipo cuarcítico, asociadas a sulfuros complexos. Este mapa permítenos entender a escala que está a cadar a minería de ouro durante o Imperio Romano. Ademais, hai que decir que unha cartografía incompleta, pois toda esta zona do río Teso, o Aurifertagus, do que falan as fontes escritas, a investigación que estamos a levar agora mesmo revelase como unha zona moito máis amplia, e esta zona de aquí do río Alba, que aparece totalmente vacía, as últimas investigacións están amosando que é a zona máis cunha maior concentración de minas da zona lusitana. Toda esta minería que vedes aquí na imaxe, que con claridade a maior concentración de minería aurífera do Imperio Romano, empeza a explotarse de forma sistemática a partir do século I despois de Cristo, e a explicación do porqué desta explotación sistemática a gran escala dos recursos auríferos temos que buscala nos cambios políticos que teñen lugar no inicio do Principado deste que vemos aquí, que é o emperador Augusto. Pois neste momento o que acontece é que se leva a cabo unha reforma no sistema monetal que implica a adopción do áureo como moneda de referencia xunto co denario.
O que vos quero dicir con isto é que as causas da explotación do ouro no noroeste hai que buscalas nas importantes transformacións políticas que teñen lugar no inicio do Principado de Augusto e na consolidación do imperio e do proxecto imperial de dominación dos territorios provinciais. Permitídeme, antes de empezar a falar das formas de explotación do ouro de Roma, que falemos un pouco de como era o ouro antes da implantación do poder imperial e da organización provincial augustea. Un momento no que podemos decir, penso que con bastante seguridade, que non existe ningún tipo de explotación mineira sistemática dos recursos auríferos do noroeste. Fundamentalmente, creo que podemos afirmar con absoluta rotundidade que a día de hoxe non hai nin o máis mínimo indicio que nos permita falar dunha minería aurífera de carácter extractivo no noroeste que é esa anterior a Roma. Sin embargo, certo, como todos sabedes, é que está ben documentada a existencia de sollería, de orfebrería. Vedes aquí esta diadema da Idade do Bronce, procedente de Vilanova de Cerveira, ou o Torques de Ribadeo. Pero neste momento o ouro explotaríase fundamentalmente por medio do bateo dos praceres aluviais móviles dos ríos, ao xeito do que vedes representado nesta imaxe. Unha produción que certamente sería moi restrinxida, de escala local, e tería lugar no seo de sociedades que producen fundamentalmente para o autoconsumo ou ben para redes de intercambio de escala local. Recentemente, esta pepita que vedes na imaxe, que é unha pepita extraordinariamente grande, normalmente non superan 1 milímetro nin de lonxe, pois esta pepita que identificamos nun nivel de ocupación do castro da Ciguadeña, un castro prerromano situado en Zamora, na comarca de Pino de Loro, pois viu a sustentar a idea de que durante a época prerromana o ouro procede do bateado dos ríos. E isto sabémolo pois polo carácter redondeado da pepita, nada aristado, como podedes ver na imaxe, que amosa claramente a súa orixe aluvial e a súa procedencia do bateado dos ríos. Unha pepita, un fragmento de ouro procedente dun contexto primario que estivera engastado na rocha, non tería de ningún xeito unha forma semellante. E isto é especialmente relevante porque temos que ter en conta que na zona de Pino de Loro, onde está este castro, Zamora, hai unha grande concentración de mineralizacións auríferas en rocha, en primario, que non están que dado que nos aparece esta pepita no castro, é claro que parecen non estar explotando, e que, sin embargo, e isto si o sabemos, van a ser explotadas de xeito sistemático a partir da chegada de Roma. A continuación, o que vou a facer, e que vai ocupar a maior parte do que queda de presentación, é explicar o funcionamento da minería romana seguindo a narración, a descripción que nos fai o historiador natural Plinio, que como sabedes foi gobernador na provincia da Hispania Citerior durante a segunda metade do século I despois de Cristo, máis ou menos entre os emperadores Nerón e Vespasiano, que polo que tuvo que coñecer de primeira man as minas, e non porque as visitou el mesmo, porque algún dos seus legados o informou directamente. En calquera caso, certo é que temos un relato cunha información valiosísima e dunha enorme precisión. Ben, cando falamos de minería romana de ouro, seguro que a todos vos se vos veñen á cabeza as imaxes da Ruina Montium, os impoñentes e gigantescos traballos como os que vemos nas médulas, que seguro que todos coñecedes. Pero a min persoalmente, máis que os propios traballos extractivos,
máis que a propia Ruina Montium, unha das cousas que máis me impacta e me impresiona é a capacidade que tivo o Imperio Romano para poñer en marcha un sistema de prospección capaz de delimitar cunha precisión abraiante, verdadeiramente abraiante, a práctica totalidade, insisto nisto, a práctica totalidade dos yacementos con mineralización aurífera do noroeste. Se comparamos o mapa de distribución da minería romana cos indicios de ouro dos mapas metalosenéticos, que vedes aquí nesta imaxe, comprobamos que a coincidencia é prácticamente absoluta. Podemos observar que non existen prácticamente xacementos, vou repetir a comparación, podedes observar que non existen xacementos explotados, xacementos que teñan mineralización que non foran xa explotadas en época romana. Aquí vedes outra imaxe que reflicte o mesmo, cos circuliños amarelos tedes os indicios recollidos na cartografía metalosenética actual, e cos puntos e cuadrados negros son as minas romanas. O que vedes é que a coincidencia, que é abraiante, é prácticamente absoluta. Gracias a Plinio, coñecemos ben como funciona este sistema de prospección. Segundo o naturalista, e cito, antes que nada, aqueles que buscan o ouro recollen un segulo, é dicir, o concentrado aurífero que fica no fondo da batea, que é como se chama a amostra, o indicium, que consiste nunha batea de area que se lava e do que deposita sácase unha conxetura. Este sistema consiste fundamentalmente en ir bateando os ríos, en facer un bateado remontante dos ríos, seguindo aqueles indicios positivos e deixando atrás os negativos. É dicir, esa é a conxetura da que nos fala Plinio. Se os ríos levan ouro, se están a lavar depósitos primarios, depósitos que se poden identificar se se vai seguindo río arriba. Este sistema, tedes aquí unha imaxe do que sería esta labor sistemática que levou a cabo o Imperio Romano e o que podería ser un deses indicios dos que fala Plinio. Este sistema, compre dicilo, é exactamente o mesmo que están a empregar hoxe en día as empresas actuais de minería empregan como parte das prospeccións este mesmo sistema. Contanos Plinio tamén que logo de identificar o aurum fluminum, é dicir, o ouro dos ríos, o que se identifica é o aurum talutium, que é unha amostra tomada xa directamente, unha amostra de terra que se toma no propio xacemento para comprobar si nese sitio hai ouro ou non. Ben, unha vez identificado o xacemento aurífero, Plinio conta que o ouro extraese por medio de tres procedimentos. Un é o propio aurum fluminum, é dicir, o ouro dos ríos, que empregase fundamentalmente para identificar as fontes do ouro. Logo hai outros dous procedimentos, cito, que con outro procedimento extraese nas galerías dos pozos, o aurum canaliense, ou búscase mediante o derrubo dos montes, o aurum arrugiae. Imos ver agora cada un destes sistemas. O aurum arrugiae é ouro obtido por traballos onde se empregan fundamentalmente procedimentos hidráulicos en todas as fases do laboreo mineiro. No abatemento dos depósitos auríferos, na evacuación dos estériles, do refugallo resultante e no lavado do material. Isto correspóndese fundamentalmente cos traballos sobre depósitos secundarios. Isto que vedes aquí nas médulas, que todos coñecedes, isto é un depósito secundario. Así, baixo nome de arrugiae, podemos recoller dun xeito xenérico todos os traballos mineiros que se levan a cabo mediante forza hidráulica. Quero suliñar isto. Estes traballos, di Plinio, que son labores, cito, que chegan a superar as obras dos xigantes. Sen dúbida, a Ruina Montium, como a que vedes na ben coñecida mina das médulas, é a forma máis coñecida por todo, popularmente a forma máis coñecida das arrugiae.
Non me quero estender demasiado porque seguro que case todos vos a tedes unha idea máis ou menos precisa de como funciona este sistema, que basicamente consiste na apertura de pozos e de galerías sobre a fronte de explotación que a continuación se enchen de agua, cun golpe grande de auga, e permite ir abatindo as frontes de explotación que se arrastra logo e se lava nos canales de lavado. Permitídeme únicamente que recurra á descripción de Plinio do sistema da Ruinamontium pola súa grande forza e expresividade. Contanos o naturalista que mediante galerías feitas ao longo de grandes espazos escávanse os montes á luz das lámpadas. Rematada a obra, fan cair os soportes dos arcos. O monte destrozado cae por si só cun gran estrondo que non pode concebir a mente humana e ao mesmo tempo cun vendaval incrible. Contemplan victoriosos o derrubo da natureza. O certo é que xeralmente empregamos o termo Ruinamontium dun xeito excesivamente xenérico para describir a totalidade dos traballos mineiros romanos, pero este é un uso excesivo, bastante impreciso e inexacto, porque fai extensivo ao conxunto da minería romana un termo que se refire a unha realidade moi concreta que é a propia da Ruinamontium, que vemos aquí na propia mina das Médulas. En realidade, coñecemos só 2 exemplos máis de Ruinamontium, os outros serían discutibles. Estas son as borreas de Caldesiños, están pegadiñas a Viana do Bolo, vedes a grande fronte de explotación cos canales de evacuación, vedes unha imaxe da mina. E outro exemplo de Ruinamontium teríamolo na mina da Leitosa, en Vilafranca do Bierzo. Vedes claramente a fronte de explotación, a zona pola que escoa o material, e toda esta chaira, que é unha chaira totalmente artificial, que é o resultado de ter abatido todo este monte. Vedes outra imaxe onde vemos claramente todo o monte que foi botado abaixo. É unha fotografía da que, na miña opinión, son unhas fermosas minas. Pero temos que ter en conta que, ademais da propia Ruinamontium, existen moitas outras formas de arrugia, de aurum arrugia, de forma de conseguir o ouro por medio das arrugia, e unha das máis comuns é a que técnicamente podemos definir como series de surcos converxentes, e o exemplo máis claro, e onde este sistema aparece de forma máis evidente, é nas miédolas de las Omañas, perto de León, onde vemos os depósitos mineralizados son traballados por medio de series de canais aos que chega auga por medio duns depósitos ubicados neste punto que conversen aquí nunha canle de lavado e logo nunha canle de evacuación. Vedes a mina na foto do Tobo Americano, na reconstrucción feita por LIDAR. E outro detalle deses traballos onde podedes ver claramente a estrutura que consiste niso, en lavado superficial mediante surcos labrados con agua que conversen nun punto no que escoa o material, e vedes o detalle feito cunha imaxe LIDAR. Estes son os medos na Pobra de Brollón, que vedes que é exactamente o mesmo sistema de explotación, e vedes que se atopan totalmente desfeitos e prácticamente irrecoñecibles sobre o terreo. Este é un dos sistemas máis habituais de explotación, aparece por todos lados. No Teso, nalgúns dos sectores de explotación das médulas, atopámolo mesmo no norte de Italia, nas minas de la Besa, atopámolo o sistema, digamos, xenérico. Outro exemplo, inda que non tan claro, pero que nos amosa o desmonte, este caso a da mina dos Cáscaros, perto de Trabadelo. Vedes o modelo digital a partir dunha imaxe LIDAR, e aquí a zona explotada por medio deste sistema. Outro sistema é o das Tansas Canal, que vedes aquí na imaxe, na mina da Cisterna, perto da mina da Leitosa, que consiste no lavado por medio de grandes canais e o desmontado dos depósitos mineralizados. Aquí vedes un castriño. Outro detalle desas minas, outro detalle máis, onde vedes o trazado das canles, dos canais traballados con auga, e a pequena chaira de estériles que
que resulta deses traballos. Outro sistema que non é exactamente o mesmo, pero é moi parecido, é o da mina de Puzo do Lago, en Maside, que se atopa tristemente, prácticamente desaparecida. Ben, para entender como funcionan as arruguias romanas, vemos que todas elas comparten unha serie de elementos que se artellan dentro dun mesmo esquema, que aquí podemos ver exemplificado nun dos sectores de explotación da mina das médulas. Aquí hai un desmonte mineiro, ao que chega auga por medio de canais e duns depósitos ubicados sobre a fronte de explotación. Logo hai uns canais de lavado, nos que se separan estes estériles grosos, que logo veremos, e logo uns canais de evacuación polo que escoa o resto do material. Imos ver agora cada un, seguindo a propia descripción de Plinio, cada un dos elementos que conforman o sistema de explotación das arruguiae. En primeiro lugar, atopamos os canais que levan a auga, os córrugui, que chama Plinio, que son, como di o propio naturalista, unha labor mesmo máis custosa que a da propia mina. En efecto, ás veces construense canais que alcanzan acadan dúcias de kilómetros, mesmo máis de 100 kilómetros, e no caso das médulas mesmo se chega a facer un trasvase da cunca do Douro a do río Sil. Aquí vedes, creo que podedes ver perfectamente na imaxe, os canais. Os diferentes niveles correspóndense coa evolución da mina. A medida que vai evolucionando a mina, hai que levar a cabo novos trazados da rede hidráulica. Este outro canal, igual que o anterior, situado na Cabrera, eleva tamén auga á mina das médulas. Creo que se distingue bastante ben. E aquí vedes un detalle dos aterrazamentos que preciso construir para poder levar a auga. Vedes os entalles abertos para os canais e os grandes, outro exemplo deses aterrazamentos. Estes canais dirixense cara aos depósitos, o que chama Plinio as piscinae. Neste caso vedes os enormes, non sei se se aprecia a escala, os enormes depósitos da serra do Teleno, situados en torno sobre os 2.000 metros de altura, e que recollen a auga procedente do deseo. Aquí vedes os outros dous depósitos coas canles emisarias que se dirixen hacia o traballo mineiro, que é toda esta zona que vedes aquí. Aquí vedes o depósito da Fucarona, perto da Astorga, coa escala para que vos fagades unha idea. Un depósito das minas das Cabenes del Cabaco, perto de Salamanca, e o modelo digital dun dos depósitos da mina dos Biocos. A continuación, prodúcese o desmonte, que se leva a cabo fundamentalmente por medio da auga, pero acompañándose con forza mecánica. Estes serían os amoreamentos da pedra, dos estériles máis grosos. As grandes pedras vanse apartando os lados, e o material resultante lévase cara aos canais de lavado, o que Plinio chama as ágogas, que son estes caixóns de madeira escalonada, onde se coloca, isto non los describe así Plinio, onde se coloca uce ou breixo, creo que se ven ben, e aquí queda atrapado ouro. Sería un sistema idéntico que se sigue empregando hoxe, e o sistema pois sería algo parecido a isto que vemos nunha imaxe da febre do ouro no oeste americano. A exploración nas arruguiae romanas pois sería algo bastante semellante a isto. O resultado de todo isto é, por un lado, enormes amoreamentos, enormes milladoiros de pedra estéril aquí nas médulas, neste caso nunha mina da zona de Valdeorras, esta tamén nas minas da Guela. Vedes esas enormes moreas de estériles resultantes de abatir os montes. E logo temos tamén os estériles finos, que forman conos de desección, forman estas chairas. Isto é unha chaira absolutamente natural. Isto era un val que foi colmatado polo estéril das médulas. Aquí no modelo digital, a partir do LIDAR, vese perfectamente a colmatación do val, vese a zona onde estaba o monte, como foi totalmente derruído das médulas, e como foi escoando formando isto. Inda que as arruguias, como decía, se levan fundamentalmente a cabo sobre depósitos secundarios.
Hai un tipo de minería en primario, é dicir, na rocha, que tamén poderíamos considerar como a rubia, debido ao papel tan importante que nela desempeña a auga na súa explotación. Casos como este da Freita Borsa en Asturias, a rocha atópase tan desfeita, tan sumamente meteorizada, que pode ser traballada con auga. Vedes a envergadura dos traballos e vedes aquí o trazado dun dos canais que leva auga, e tamén un dos depósitos que aínda a día de hoxe conserva auga. Este outro exemplo dos coballós das lagoas na zona dos Ancares, vedes a complexa infraestructura hidráulica. Este mesmo sistema tamén o que poderíamos ter no Pozo das Freitas en Chaves, ou nas minas de Sálave, ou nos buratos dos Mouros do Baixo Miño. En calqueira caso, o que hai que decir é que nestas minas o ouro procede da rocha, non é ouro libre como que está nos depósitos secundarios, polo tanto, ten que ser sometido a un procedimento do que agora vos falarei. Decíaos que hai outro sistema, que é o aurum fluminum, o ouro dos ríos, que fundamentalmente foi empregado para poder identificar mediante prospección os yacementos auríferos, pero tamén se puido ter empregado no caso da derivación de cursos fluviais, como a que vedes aquí, do ben coñecido Monte Furado, onde o que se fixo foi desviar o río pola parte máis curta do meandro para deixar na seca todo o río e así poder lavar as areas do ouro que conteñen. Probablemente no inverno o burato quedaría pechado e anualmente logo abriríase no verán para que a parte que quedara seca pudera ser traballado. Isto, digamos, que funcionaría como un criadeiro de ouro. Aquí vedes o caso do Monte Furado e vedes aquí marcadas en laranxa as arruguiae que rodean a explotación. Este é o máis coñecido, o Monte Furado, pero tamén hai outros. Hai un no río Coura, no Baixo Miño, tamén se coñecen outros no río Alba, no Navia. Ben, xa para ir rematando, porque vou un pouco mal de tempo, temos o aurum canaliense, que seguindo a descripción de Plinio, o ouro coñecido como canalicio ou canaliense, é aquel que se busca mediante galerías, en latín canales, que seguen os encanalamentos dos filóns que van anda co paraló polos laterais dos pozos. É un ouro onde, a diferencia dos yacementos secundarios, cuaternarios ou terciarios, non se atopa en estado libre, senón que a mena metálica aparece unida a ganga, é dicir, a rocha, como di o propio Plinio, o ouro entrelázase coas partículas da rocha. En sentido estricto, o aurum canaliense é o ouro que se obtén mediante minería subterránea por medio de pozos e galerías. En o noroeste contamos con algúns exemplos aillados. Vemos aquí o exemplo da Peña del Mediodía, o de Pino del Oro, unha pequena galería, e a galería situada perto na zona de Val de Quiroga, a galería do Coballón. Nun sentido máis amplo, poderíamos tamén considerar como aurum canaliense a todos os traballos en contexto xeolóxico, onde se empregue medios mecánicos para extracción, inda que sea ceaberto, como aquí vedes aquí unha corta e unha pequena trincheira onde se está traballando ese ouro, digamos, canaliense. Vou ir un pouco máis rápido, só me quedan 2 minutos, non? O exemplo mellor coñecido é o de Pino del Oro, onde vedes diferentes estructuras. Tomade, esta é unha pequena trincheira colmatada. Podes tomar como referencia este árbore para comprobar aquilo que había despois de proceder a súa excavación. Vedes a mina dos Biocos, perto en San Xoán de Río, unha mina que recentemente foi posta en valor e a que vos invito a todos a visitar. Esta é unha mina como a de Pino del Oro, pero ten unha diferencia que neste caso, aquí vedes a topografía, neste caso existe unha rede hidráulica e uns canais de evacuacións que o que permiten é evacuar o material resultante. Mesmo se chegan a abrir galerías subterráneas como estas para poder ir extraendo material que, se non fora evacuado,
impediría o desenvolvemento da labor. Aquí vedes a grande mina do Covallón, non sei se apreciades aquí esta figura que vos dá unha idea da escala. Neste caso tamén existe unha galería subterránea colmatada que servía para poder evacuar o estéril, a mina de Tres Minas, onde recentemente inauguramos un centro de interpretación, e pronto vai a ser editada unha guía arqueolóxica. Neste caso existe, ademais dunha complexísima rede hidráulica que abastecía as frontes de explotación, existen galerías que sirven para, non son galerías de explotación, sino que son galerías que sirven para evacuar, ou rematando, que sirven para evacuar o estéril. Por último, o último do que vos quero falar é que o ouro dos depósitos, como antes veíamos que o ouro dos depósitos cuaternarios e terciarios, ampliocenos ou miocenos, é un ouro libre, é un ouro que se atopa no medio da area e por iso chega co seu lavado dos depósitos para obter as partículas de ouro. Sin embargo, o ouro que aparece nos contextos primarios precisa ser tratado para separar a ganga da mena. Un minutiño en remato. Gracias a Plinio podemos saber como se levaba a cabo este proceso e o naturalista conta que o ouro extraído da rocha machácase, lávase, tóstase e moese e a fariña, emprega este termo, farinan, do morteiro chamase escudo. É dicir, o que se fai en un primeiro momento machacar o material o pé da mina, esta imaxe do Remetálica da Agrícola nos amosa iso, un grande mazo co que se machaca o material, e a continuación, despois dunha primeira separación ou dun primeiro cribado do que claramente ten a mineralización, do que non, procédese a machacar o material, pódese facer cun simple muiño de man exento ou poden empregarse, como este caso, os morteiros de pino de loro, tamén onde hai aberta unha ruta que podedes visitar e que vos invito a que fagades. Hai unha concentración de centos, case miles de morteiros que se empregaban para machacar e triturar o mineral. Vou moi pillado de tempo, pero daba moito para falar e para comparar estes morteiros cos que coñecemos na zona das Rías Baixas. Aquí vedes un detalle dun deles, e as estrías resultantes do tratamento do material. Outro dos sistemas sería estes, os chamados morteiros de pilóns, que estes procedentes da mina de Tres Minas, que eran traballados por medio deste enseño, que tamén coñecemos sería algo moi parecido a isto, que coñecemos por medio do Remetálica de Agrícola, un enseño accionado con auga que iría deixando estas improntas empregadas para reducir o ouro a iso que decía Plinio, a farinan, onde o ouro xa está libre, pode ser extraído. Poderíamos falar do contido aurífero, que simplemente decir que é moi baixo, non me podo estender, porque estou fora de tempo, e nada máis. Quedan moitas cousas por falar, quedaría por analizar todo as implicacións sociais, as implicacións económicas, todo o que supón desde o punto de vista da historia a implantación da minería romana no noroeste, pero, bueno, son unha historia bastante máis longa que imos deixar para outra ocasión. Moitas gracias pola vosa atención.